acosado por tantas sentencias judiciais, desautorizado pola comunidade educativa de xeito tan evidente e que ten provocado un caos como aquí temos reflexado, pois tome o exemplo do ministro Gallardón. Sería moi bom para o país, sería moi bom para os galegos e para as galegas. Porque o certo é que o goberno galego era sometido a un proceso de empobrecemento programado con o seu sistema educativo. Sin dúbida, a precarización do exercicio docente destaca entre todas as baterías de medidas que están a afectar a calidade do ensino. Algúns exemplos. Nestes 5 últimos anos se ten duplicado a tasa de interinidade, o cual evidencia unha clara precarización da estabilidade profesional dos mestres, as mestras, as docentes de Estado. Son centros, profesores que teñen que impartir materias nas escolas das que non teñen a especialidade, das que non son especialistas, sobre todo no caso de ensino secundario, especialmente en ensino secundario. Son máis de 1000. Habería que ter en conta o que supón obrigar a un mestre de matemáticas, un mestre de lingua galega, impartir, por exemplo, tecnoloxía, educación física ou calquera especialidade que non posúe. É aí onde se xoga realmente a calidade do ensino, non nas declaracións de intencións. Hai casi medio milleiro de docentes itinerantes que teñen que ir pateando diferentes centros de Galicia para poder impartir a docencia. E un exemplo moi concreto desta situación. Case a metade dos colexios da provincia de Lugo teñen alumnos de diferentes idades misturados nunha mesma aula. Pode ser eso calidade de ensino, e podemos chamar a eso calidade de ensino. Pode alguén imaginarse, sabe, acaso, conselleiro, o que sinto un mestre ou unha mestra unha aula masificada, con alumnos de diferentes idades, con alumnos de diferentes niveis educativos, de diferentes capacidades, moitas veces sin recursos e sin apoios da administración, o que sinte é, evidentemente, frustración. Ver como día a día se vai escapando un alumno por non poder darte unha resposta educativa aceitada e citada é a peor experiencia que pode ter cun docente, aseguro. Que os centros contan con menos recursos humanos é unha absoluta evidencia. Vostedes afirmaron en sede parlamentar que había en Galicia, desde que gobernan, 1.250 docentes menos. ¿Saben o que isto supón? Pois que o noso sistema educativo conta con máis de 2 millóns de horas de traballo docente menos. Así de simple. Poden imaginar o traballo que permitía realizar máis de 2 millóns de horas nos centros educativos? Un exemplo claro. Moitos centros organizaban o que le chaman desdobres, grupos de reforzo educativo, no que se apuntalaban as destrezas dos alumnos que teñen máis dificultad. Por exemplo, desdobres para traballar a comprensión lectora ou as dificultades en lectoescritura. Coa desaparición desos máis de 2 millóns de horas, esos desdobres e esos apoios xa non se poden facer. Xa non se poden facer apoios, xa non se poden realizar programas de diversificación curricular. E iso perxudica os que teñen máis dificultades. E iso perxudica, evidentemente, a calidade do ensino. Agora mesmo, o goberno galego, o señor Feijó, significa o seu habitual ritual panfletario dicindo que quere diminuir e recuperar a tasa de reposición docente. E eu fago esta pregunta en sede parlamentar. Ten pensado, señor Feijó, ten pensado o conselleiro recuperar, crear 1.250 prazas de docentes no que queda de legislatura? Eso sería asumir un compromiso. O demais, é fumo. Insisto, a situación, xa remato, é límite. Onte mesmo, publicaron vostedes, está colgado na súa página web, a estadística, o que chaman datos e cifras do sistema educativo galego para o curso 2014-2015. E que dice? Pois di que nos últimos 10 anos o goberno galego incrementou o concerto nun número de 333 novas aulas concertadas. Nos 10 últimos anos o goberno galego incrementou o número de efectivos dos colexios concertados en 450 novos mestres. E todo ele acompañado dun descenso brutal dos orzamentos do ensino público. Polo tanto, estás a endurecer de xeito absolutamente insoportable o acceso a unha educación pública de calidade. E esa é a súa responsabilidade. Teñen a oportunidade de resolver esta situación aprobando a iniciativa que trae o Grupo Socialista. Nos, por a nosa parte, imolo facer. Máis nada, moitas gracias.